Como o olmo vello de Machado, tamén el agardou polo milagre da primavera. El, que non sabía de versos nin escolas, que de contemplala fixo a súa devoción e do silencio arrincou caricias na ingravidez das tardes, na fútil contenda do reverbero, engastadas no continuo as mesmas formas. Este ano as velutinas acaban cos figos, están inzados delas, levade algúns, antes de que podrezan. Se as coñecese, empregaría palabras como miríade, sempiterno ou Anubis, pero só coñeceu a aspereza do wolframio, as noites de rexío e fábrica, a madeira, os montes, terra mollada. Apoiado no caxato, nunha sorte de equilibrio imposible, o brazo en ángulo, 95 graos, igual que a árbore fendida polo raio, sábese vencido. Apenas un século son moitos anos, xa vivín demasiado, prognostica. Perde coidado, avó, descansa ao pé da túa figueira, xa estás a salvo no poema.